gardia está a chamar miña abuela. Que pesada que quere agora. Abuela, que pasou? Que me estás a chamar tanto? Estou sola porque non me deixan xogar e non sei que facer. Ela, por que non che deixan xogar? Dixen a miña nai, pero me dixe que son tonterías miñas e que xogar as cousas de nenas. E teu pai? Mi má, meu pai ainda peor, vaime decir que me deixe de tonterías, que o único que teño que facer é axudar a miña nai na casa e facerlle caso ás miñas amigas. E falastelo cos rapaces? Sí, pero cada vez que vou ali me chaman macholo, me chaman de todo e fálanme dunha maneira que non me gusta nada. Pois mira, colles, vas xuntar as túas amigas, ides xunta aos chavales e colledes a pelota e empezades a xogar con eles. Como se non pasara nada. Pero que, madre mía, que nos van a decir? Nos van a empezar a gritar e a botar fora. Ti confía en min. Para min que non vai pasar nada, vale? E vades xogar todos e vades vos divertir. Ti confía. Vale, gracias. Porqué é que non deixan jogar os rapazes com as raparigas? Non sei, non deixan. Mas quem é que non deixa? Non deixan os adultos, já non queren os rapaces. Porque agora non é como agora. E lá, como é agora? Agora vamos jogar. Oh. Xogábamos cos nenos, pois chamábamos a palabra esta marimacho, era o que daquela se decía cando unha rapaza, pois a min, que conste que me gustaban máis os xogos dos nenos que os das nenas. Non podía xogar ao fútbol. Pois non, non poden. Ves por aquí, ves a Mariana, ves a todos. A Juan, Xiao, Guillerme, e cando veñas aquí a Leonardo dirá. Como? Vamos. Como cando vamos ao mercado, vale? Uxía, ven aquí, cariño. Séntate aquí, no centro. Aquí. Bien. Miguel, confío plenamente en ti. Vamos. Veña. Abrimos los ojos.